Tras executar a primeira fase cunha liña principal de 3 km dende o depósito de Vilariño ata Ponte de Brea e Beluso, o Concello completará case na súa totalidade o abastecemento en Béalo cunha nova actuación. O Executivo vende a asinar o contrato para a segunda fase, na que se acometerán as derivacións aos distintos núcleos de poboación. E os lugares que se van a ver beneficiados destas derivacións son os lugares de Loimar, onde van a ir prácticamente 900 metros de mangueira, Beluso, tamén cerca de outros 900 metros, casi 920, Béalo, Aldea Grande, que é cerca de 1.400 metros lineales de mangueira que temos que derivar ali, Laxoso e San Ramón, dos lugares entre Laxoso e San Ramón son casi 1.300 metros de mangueira, e Bico de Mar, que sería a primeira, que son 330 metros lineais. A inversión se acerca de proxecto inicial a 414.000 euros, a inversión total. Esta obra súmase ás executadas tanto nas parroquias como no casco para actualizar a rede e adaptarse á normativa de calidade e salubridade. Nestas dúas legislaturas se fixeron aproximadamente 23,5 kilómetros de obras hidráulicas de abastecimento de agua. Temos unha obra importante que foi hacia Cabo de Cruz, en distintos lugares de Cabo de Cruz, a línea principal que vai de Boira a Cabo de Cruz, unha parte toda íntegra e outra parcial, en Banda ao Río, Petón, Pombais, Preguisa, Cariño e Mangas, e outros lugares que me quedan que son prácticamente 7 kilómetros. En Lampón 3, no casco de Buel vamos levantado 3,5 kilómetros, en Abanqueiro, en Béalo, en moitísimos sitios, pues bueno, 23,5 kilómetros, que é unha obra ao largo dunha legislatura importante. Por lo tanto, o que fixemos en estes anos é levar agua nova, con mangueiras que cumplen ca normativa de agua de trasvase alimentario, suprimir casi 12 kilómetros de agua de Uralita. Coa execución destes traballos, o Goberno boirense dá cumprimento a un dos obxectivos programáticos cos que asumiu as rendas do Concello hai 7 anos.